Para que tengas presente lo mucho que pienso en ti, y con la calma que estos versos me propician, la calidez de las palabras que combinan, te escribo a ti estas líneas con la esperanza que en el cielo las recibas, que te den paz si acaso la necesitas. Cantas voltiñas dá a vida. Cando un día tes todo e outro a soidade é a única maneira de volver a ela. Cando catro paredes, unha xanela e unha porta pechadas con chave convértense no teu fogar por un tempo sin determinar. E a ouriceira ateigada de fartura e ganancia, que foi do mellor leiro da casa, mercado coa suor derramada noutra patria, e das bágoas furtivas que non deron afogado á rabia. Esqueceuse o nome das vacas, o mundo que crearon as palabras, e a masa centea Que gobierna el destino de las almas. No vaya a ser que se pierdan los dictados del que manda. Apretando el paso vuelve a la realidad Matilda, aquella que siempre promete más allá de lo que obligan. Caracol, que llevas casa, parece que siempre llegas cuando todo se reparte, le reprochan en la puerta. Y ella con disimulo. Moitos males hai na terra dos que todo o mundo fala, o mesmo mundo que cala se o compromiso é loitar, que fala só por falar, que tan só falando estala. Hoxe non vou falar do que pasa, nin das cousas que pasaron, dos amigos que marcharon, nin do que hoxe o sol abrasa. Non vou falarvos da casa que las multitudes por la vía de mil procesiones antiguas. La entrada es libre, la salida ausente, porque derramada una súplica, siempre le siguen más. Por favor, que sobreviva, y cambiaré el giro de mis manecillas, de una vida deleitada en el barro. Que non se metan na túa liberdade. Rezan aqueles que entran nela a diario, a través das pantallas e das leis, a través do medo dos colexios, a través dos seus avatares con poltrona que tecen o casullo nas institucións. Que non se metan ca túa liberdade. Cisne pintado na faciana ou quizais unha fouce. Achéganse a nós cun mapa na man e o xornal no bulso. Ao escoitaren o sotaque engurren o cello e cuspen unha dubida.